programa ofrecido por... Te preguntas qué se esconde dentro del sabor de cada uno de nuestros productos. Dentro hay mar, tierra y más de 30 años de experiencia que, combinados con tecnologías emergentes y procesos de mejora continua, permitirán afrontar los retos de un futuro próximo. Además, contamos con un equipo multidisciplinar de I+D que trabaja día a día en la elaboración de nuevos productos con el objetivo de garantizar la máxima calidad. Un compromiso avalado por nuestro comité científico y los más exigentes estándares internacionales. Somos una empresa en crecimiento con consolidada presencia en más de 30 países en todo el mundo, cuyos orígenes están ligados a la conservación y gestión responsable de los recursos naturales. Es por ello que centramos todo el esfuerzo en certificar nuestro modelo de sostenibilidad. El proyecto Personas, premiado como Mejor Práctica RSC en 2019, nace de la certeza de que en cada producto que fabricamos está la fiel contribución de cada una de las personas que lo hacen posible. Y ahora que ya sabes lo que hay dentro de nuestros sabores, disfrútalos en familia con Ibercook Fun Food. Haz una pausa en el trabajo y relájate con alguna de las propuestas culinarias de nuestra gama Natural. O saboréalos en la mesa de un restaurante con Ibercook Food Service y una puesta de sol frente al mar. Queremos ser a tu empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño criomacerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, saúdos dende Arriba Dumia. Iniciamos aquí unha nova edición deste programa Falemos e hoxe estaremos e analizaremos a situación de o Concello de Muros coa portavoz do Partido Socialista, con Caridad González. Estaremos no Concello de Pollo analizando tamén a situación e a xestión do goberno do Partido Popular que retomou despois de 27 anos o Concello
coa portavoz do Bloque Nacionalista Galego, con Marga Caldas, e abrimos este turno de entrevistas e de análisis co presidente da Diputación de Pontevedra para analizar os servicios que presta esta institución, e tamén é presidente provincial do Partido Popular, con Luís López. Moi boa noite, benvido, como estamos? Hola, boa noite, moitísimas grazas por convidarme a este programa, co cal, bueno, pues é a un primeira placer, vez. porque a primeira vez que estábamos comentando ahora, ¿no? Bueno, vostede é novo na Diputación, pero no resto da política se ten unha experiencia, ¿no? Bueno, digamos que sí, tuven distintas responsabilidades en diversos eidos, sempre relacionados principalmente ca administración local. Fun alcalde do meu concello de Rodeiro durante 10 anos, logo delegado territorial da Xunta en Galicia en Pontevedra durante 2 anos, e agora, por desde o mes de xullo do ano pasado, presidente da Diputación de Pontevedra. Rodeiro sempre tuvo moita capitalidade da provincia, non? Bueno, oye, como lugar que está no centro de Galicia, ya permitídeme que barra para a casa, pois esa posición estratégica permite outorgar pois certa forza por resto da provincia e por resto de Galicia. Bromas aparte. A verdade é que, bueno, sempre se di que o Deza é terra de grandes políticos, e, por exemplo, se na Diputación, pois no que na democracia tivo, entendo eu, que 2 grandes presidentes, como foi Rafael Abeledo e logo Xosé Cuíña. E agora, bueno, pois un de Rodeiro que con toda humildade pois tratará de facelo o mellor posible. Claro, antes de meternos de cheo, me gustaría, segueu máis ou menos hoxe a intervención do candidato á presidencia da Xunta de Alfonso Rueda? Sí, pois o presidente candidato á Xunta de Galicia, que esperemos que o sábado sexa investido o presidente de todos os galegos, pois de xeito presencial estiven asistindo ao debate de investidura. Que lle parece o que dixo de vou a gobernar para todos e a oferta á oposición de un pacto pola industria e pola enerxía? Ben, me parece un acertado e o que os galegos queren. É dicir, aquí leva durante todos estes últimos anos que estuvo el de presidente, pois xa gobernou para todos, independentemente da cor política, independentemente de se lle votaran ou non, e logo pois ten o presidente Rueda unha visión de futuro admirable. En eso, pois a industria e todos os proxectos estratégicos para Galicia teñen que ter cabida, e logo pois teñen que partir dun consenso político que, bueno, aparentemente hai algún proxecto, dígase o proxecto máis ambicioso dos últimos 50 anos en Galicia, que por parte de outras opcións políticas pois semella que xa se baixan do carro. Nada sorprendente, porque eu que estou a carón de Lugo, da provincia de Lugo, lembrámonos por cando foi a instalación de Alcoa, que era, bueno, pois algo que non debía de instalarse, e eses mismos que agora din que non debía instalarse son os primeiros que aplauden, ou mesmo aquí, cando era a P9, os que rechazaban que iba a desfacer o territorio, pois agora pois pasean pola autoestrada, disfrutándoa. Por lo tanto, aquí nada nuevo bajo el sol. Ahora Pontón dixo que o discurso do día é con pouco o discurso do día da marmota, que é o de hai 4 ou 8 anos, sen un novo horizonte de confianza. E Besteiro, cuestiona a Rueda por exercer desde o Parlamento Galego de líder da oposición ao Goberno Central. Faga un comentario, unha valoración destas declaracións da oposición e entramos de cheo á Diputación. Bueno, aquí as declaracións, lóxicamente, da oposición, e sobre todo da líder nacionalista, non iban ser alabando o discurso do presidente, porque era incapaz de dar un solo feito a algo que o Partido Popular, que o presidente Rueda fixeron ben, e fixo moitas cousas ben, pero aquí o 18 de febreiro falaron os galegos con rotundidade, e outorgándolle unha maioría ao presidente Rueda, e outorgándolle unha oportunidade para seguir avanzando nunha Galicia que demostrou que funciona. O Rueda dixo hoxe que non quería levantar muros aquí, porque todo isto seguro que a audiencia o entende, e vostede tamén digamos que se define como enemigo da confrontación política, e é vostede máis aliado dos alcaldes con independencia do color que teña a súa corporación ou do color que sexa. Isto fai falta neste momento da situación política a nivel non só Galicia, sino en España? Máis que nunca. Eu considero que é unha máxima
que debe de haber na política, pero nos tempos nos que corren de unha inestabilidade que podemos ver fora de Galicia, porque en Galicia si a hai, a tan agradecida, tan necesaria, e con eso, pois, da base que parto. Eu non son, nin eu, nin o meu equipo Amigos da Confrontación, non nos leva absolutamente nada, de feito, das primeiras cousas que fixemos na Diputación foi a forma de gobernar. Antes de comenzar co fondo, foron unhas formas de nós, había un goberno totalmente sectario, que gobernaba desde a soberbia, e o que se fixo foi un plantexamento dun goberno donde escoitar. Escoitar o primeiro aos alcaldes e ás alcaldesas. Un pouco tamén nace na nosa vocación municipalista, temos un equipo de goberno conformado por 14 deputados do Partido Popular, que é a maioría absoluta, que somos municipalistas. O vivimos, o sentimos e logo o trasladamos na toma de decisións. En ese proceso de escoita estamos. Estivemos cos alcaldes e agora o fixemos logo cos colectivos e no día a día o estamos facendo con todo aquilo que é estratégico, que vai a xogar un papel clave no futuro, na transformación da provincia. Como valora os 8 anos do bipartito? Bueno, foron uns 8 anos de oportunidades perdidas, donde o feito de ser dous socios de goberno, sabemos o que conleva eso, estamos lo vendo en España, donde as decisións se tomen en función de como se levante Puigdemont, pois aquí na Diputación era un goberno que tiña un pastel partido, un para a parte socialista, outro para nacionalista, e aí nos atopábamos que eran programas que había que partilos ou non leválos a cabo para non enfadar ao seu socio de goberno, calquera acción que se estaban levando a cabo, pois mirábanse de reollo, bueno, o que hai en case todos os bipartitos ou multipartitos do ámbito local, concellos e tamén en diputacións. E logo, pois, houve unha claridade de apostas clara sobre os que teñen que ser os grandes protagonistas da Diputación, os concellos. E defina, explique de algún xeito cales son os criterios, os fundamentais de reparto lóxicamente dos orzamentos para favorecer, digamos que un poquinho a igualdade ou a ecuanimidade, que os concellos pequenos tenan algo de máis forza, de máis dereitos, de máis axudas que os grandes, non? Porque se comparamos Vigo cun de menos de 3.000, imagínese, non? Bueno, mira, nos no que comentaba de ser os concellos os grandes protagonistas, entendemos para que eles sexan esos protagonistas hai que dotalos de recursos económicos e logo tamén concederles a capacidade para que eles poidan decidir. Nada mellor que un alcalde ou unha alcaldesa sabe o que ten que facer no seu concello. Eu, como alcalde, que son das moitas ou poucas cousas que me valeu a experiencia, pois trato de aplicar eso como presidente da Diputación. O seu coñecemento como veo todo alcalde, por tanto, oi, ustedes, alcaldes e alcaldesas, deciden en que queiran destinar os fondos, pero, ao mesmo tempo, denme os fondos suficientes para realizar proxectos importantes. E dai saiu o plan de obras e servicios máis ambicioso da historia do ente provincial, dotado con 48,2 millóns de euros. Un reparto que se fai aos concellos de menos de 50.000 habitantes, 59 concellos de 61. Esos os criterios que se siguen para repartir esos fondos en todos os concellos, pois núcleos de poboación, extensión, e logo introduciuse unha variable que nunca no reparto de fondos da Diputación se tivo en conta, o reto demográfico. Nos primamos o que foi o envellecemento e a perda de poboación. Eso motivou un resultado cunhas cifras que se incrementaron en todos os concellos, pero basicamente nos concellos pequenos. De feito, a proporción de o que é euro por habitante nos concellos pequenos é moitísimo máis elevada que nos concellos medianos ou claro, pequenos. Porque así igualamos un poquinho os servicios, non? Efectivamente. Nós non podemos estar a fomentar unha provincia de primeira e de segunda, senón que queremos igualdade de oportunidades e de posibilidades para todos. Un dato para a audiencia, que a provincia ten 945.400 habitantes, en número redondo, 61 concellos, como dicía vostede, 666 parroquias, pero 6.677 núcleos de poboación. Sí. Como se chega aí? Como se chega a todos? Pois aquí a clave, insisto, son os concellos.
os concellos a transferencia de fondos para ese marxen de maniobra para tomar decisións, e eles logo, pois, que capilaricen esas necesidades todos que lles achegan desde os diversos lugares, desde diversas parroquias, e que fagan unha realidade. A Diputación, sí, podría ter un... Cantos kilómetros de carretera ten que hai que, digamos, que asfaltar, reparar? A Diputación de Rede Viaria ten máis de 1.600 kilómetros, unhas vías que teño de decir que están case nun perfecto estado, digo case porque a vista de un ano en base ao proxecto que lanzamos de mellora de estradas, dotado con 40 millóns a 5 anos, nos vai a permitir chegar ao verán que ven nun estado pois excepcional as carreteras. Isto contraponse co lamentable estado no que están as carreteras nacionais, as 11 carreteras que hai en toda a provincia. Calquera de nós que viaxe por elas pois se dá conta que son un auténtico perigo para a seguridade viaria, e logo pois mesmo as de alta capacidade para sair da nosa provincia hacia Madrid, que utilizan moitos desde o ámbito empresarial e demais, son moi utilizadas, e vemos como, pois todos os días en moitos treitos pois hai coches parados ou incluso camións repoñendo unha roda porque as fochancas que hai pois provocan prexuicios dese calado. O que poderíamos chamar cohesión social, cuestións de centros que a Diputación ten asumidas as súas competencias e transferencias, como poden ser os centros Príncipe de Lice, tanto o de escola unitaria pequeniña, escola infantil, como o outro. De que xeito está isto, que servicios presta e que importancia ten dende o punto de vista de esa cohesión social que trata estos centros? Ben, nos na parte de benestar social, pois o primeiro que fixemos foi incrementar un pouco a partida que transferimos aos concellos para o servicio de axuda a domicilio. Entendemos que é un servicio básico que se presta desde os concellos e sobre todo na variante de libre concurrencia, pois os concellos puderan ter máis fondos para afrontar gastos que se viñeron sufrindo pois a raíz do maior coste de personal e de materiais, e logo do que é de asuntos da nosa xestión, porque tamén hai que decir que os servicios sociais é unha competencia non da Diputación, pero nós aí estamos para axudar os concellos e tamén para a xestión desos centros que son da nosa propiedade. A cidade infantil Príncipe Felipe, que se localiza ali ao carán do Hospital Gran Montecelo en Pontevedra, pois alberga unha serie de servicios pensados para desde os 0 hasta idades xa maiores, e donde damos cobertura que é un dos centros nos que se concentra o maiores recursos humanos de toda a institución, con máis de 220 personas. Estamos a facer un traballo que probablemente non se vexa, pero que é importantísimo para a sociedade. Campamentos, a Lanzada, por exemplo, xa está aberta a inscripción, o plazo de inscripción, non? Sí, bueno, e cantos rapaces acolle? Bueno, pois algo así, non? Récord de solicitudes. Isto é un pouco, xa digo, é un éxito, é un clásico os campamentos da Lanzada, de cando incluso os que, como a min, que somos da xeración aí do finairo dos 70, nados a finais dos 70, pois a nosa ilusión é ir aos campamentos da Lanzada da Diputación. E seguimos nesas, e si cabe, pois mellorando, porque o bo facer dos profesionais, as excelentes estado das instalacións que vamos a mellorar, fai que haxa unha demanda altísima. Sobre 1.500, 1.600. Sí, creo recordar, tampouco non teño as cifras todas na cabeza, pero teño que decir que xa digo, son moitas as persoas, moitos os rapaces que mozos e modas que pasan polas instalacións da Lanzada. De que xeito colaboran con organizacións como Kogami? Ben, nós aí temos que as entidades sociais temos suscritos convenios. Asociacións xa digo, de entidade social con axudas nominativas para proxectos determinados, que sempre chegamos a acordos con eles en aras, mira, entendo que vos, Diputación, que sabemos que queredes ser un aliado noso, pois a mellor maneira de axudarnos pois é desenvolvendo o proxecto X. O que queremos é
que, xa digo, escoitando, logo tamén un pouco máis as nosas liñas, pero sempre vai da man das asociacións, pois poñamos en marcha esos proxectos que demandan eles, que ao final de contas é o que é útil para a sociedade. Con Kogami pois temos varias liñas de axudas e agora queremos incrementar algunha máis. Entramos no turismo, unha gran potencia e, lóxicamente, un dos sectores máis dinámicos e importantes na provincia. Sen lugar a dúbida. Falar de Pontevedra, falar de Rías Baixas e falar de turismo, e podemos comprobar na última feira en Fitur, a feira de turismo máis importante probablemente do mundo, a gran acollida que tuvo as Rías Baixas, un spot que fixemos baseado na auga, porque de interior hasta costa, de norte a sur, Pontevedra é auga, non son só as rías, están os ríos, os embalses, as fervenzas, bueno, todo isto que nos permite vivir, como di o lema, experiencias 100% Rías Baixas. E os números, a verdade é que son moi esperanzadores. Non tocamos teito, porque se pode pensar, xa estades, moitas veces nos din que xa estamos na cima da cuota, para nada. Aquí hai moito percorrido, pero hai que facelo de xeito ordenado, e para iso pois estamos elaborando un plan estratégico que nos vai a marcar a folla de ruta para ir hacia ese turismo que xa é sustentable, pero ao mellor pois hai que todavía darlle uns matices para ir na liña corrente, e logo, bueno, pois tendo criterios importantes como pode ser a desestacionalización. É algo no que estamos a traballar, porque Pontevedra, as Rías Baixas, é para disfrutar os 365 días do ano. E logo, estamos aquí na comarca do Salnés, pois o viño xoga un papel fundamental. O vimos ahora nos datos que temos do vindeiro ano, donde a nivel de impactos de redes sociais, entre os 3 primeiros destinos de índole turística no que máis impacto nas redes sociais hai, son 2 bodegas. Eso que nos quere decir? Pois que o enoturismo está a xogar un papel clave. E aí estará a Diputación, e queremoslo facer, lóxicamente, a través dos produtores da denominación de orixe. Estamos a traballar para que nun período corto podamos a lanzar un proxecto que vai a potenciar aínda moito máis a nosa provincia, tendo como fío condutor o viño. A diputada de Turismo, ademais, é unha veterana, non? A verdade que é un luxo poder contar con Nava Castro como deputada de Turismo, unha persona que se lle encomendaron no seu día nin máis nin menos que a dirección de todo o turismo de Galicia. Por lo tanto, nos está reportando moito e ben. E a gala de turismo é mañán, non? Mañán mércores ás 7:30 na cidade de Vigo, pois teremos o prazer de celebrar os éxitos turísticos do anos 23, pero tamén os vindeiros. Aí pois están, por exemplo, convocadas os concellos, lóxicamente, pero tamén todas as empresas que teñen case 400 que teñen o selo de SICTEC. Non sei, unha aposta pola calidade, os establecementos son os primeiros que dan mostra de logo, tamén a eles se lles debe o éxito de todas estas cifras, estos datos dun motor de economía da provincia como é o turismo. Claro, porque non só move playas e consumo de viño, tamén do resto dos consumos e dos produtos que temos en Galicia, non? Os produtos de Galicia calidade e do resto da economía local, non? Totalmente. Isto non é só cando hai sol e praia. Nós tamén temos claro, a modo de exemplo, a importancia que poden xogar os eventos deportivos en materia de turismo. Estamos en Ribadumia, en Semana Santa se celebrou aquí un campeonato fabuloso que achegou xente de moitos puntos de Galicia, de fora de Galicia, por poñer outro lugar próximo en Vilagarcía, con fútbol e baloncesto, hoteles non só en Vilagarcía, senón toda a comarca, fora da comarca, cheos, e polo tanto son eventos, son elementos que van a proporcionar grandes alegrías en turismo, en un tema que, xa digo, é importante para nós, a desestacionalización. Vostede está a favor ou rexeita as taxas turísticas, polo menos na provincia, que é onde ten algo de competencia? Rexeito as taxas turísticas. Aquí non podemos poñer freo a algo que é unha... Ordenar, sí, pero... Ordenar, por suposto. Non podemos poñer freo ao que algunos queren ver como
como que estamos masivo e que nos queren dar leccións de como espantar a xente. Non. Logo de 8 anos do bipartito, que eu creo que non apostaron polas pousadas, pero aquí temos na comarca 4 pousadas feitas. Cal é o proxecto desta corporación para poñer isto en valor? Bueno, o proxecto das pousadas foi un proxecto que estivo moi ben pensado no seu momento, moi ben executado, que levou que se fixeran pousadas na Lanzada, en Armenteira, en Meaño e en Ribadumia. Logo, houve un cambio de goberno e polo simple feito de que viñan de outro goberno, pois o que fixo foi apartalas, sacalas da folla de ruta. Eu eso non o comparto. O primeiro que teño que decir que calquera proxecto que sea bo, independentemente de quen se lle debe a súa autoría, pois se debe continuar ou reforzar. Por iso que nós vamos a ese traballo que durante 8 anos nada se fixo, pois vamos a relanzalo. Temos unha ferramenta excepcional no Salnés para pôr a disposición de todos. E aí estamos a traballar, porque, xa digo, todas esas trabas que houve, ese non facer nada durante 8 anos, lóxicamente ten unhas consecuencias, pero estamos a manter conversas e xa con proxectos encima da mesa para poder cristalizar nunha ruta, nunha folla de ruta clara que consideramos ter. Esperemos que hacia final de ano haxa novidades ao respecto. E imos o que se fai, que está facendo e que quere facer dende a Diputación para o fomento do emprego, para a dinamización económica, de apoio ao comercio local, que necesita moita axuda, moito cariño. Que proxectos teñen encima da mesa e por onde van as liñas? Ben, aí tamén é unha competencia que non atribuible directamente á Diputación, pero hai que axudar. Estamos, a verdade, que moi sensibilizados. Temos a gran sorte de que, ademais, a deputada responsable de promoción económica, Luisa Sánchez, que é vicepresidenta tamén, que é unha persoa que foi alta directiva durante 25 anos da segunda empresa máis importante da cidade de Vigo en número de nóminas, despois de Stellantis, despois de Citroën. Eso, pois, é un luxo que queremos poñer a disposición de todos os pontevedreses e pontevedresas. Nos fai, pois, xa estar traballando en proxectos de futuro, pero si me remito aos que se están realizando, hai un proxecto con fondos dotados, con fondos europeos, que ten que ver con promover compras no rural. De feito, gran parte dos concellos do rural da provincia se adheriron e o estamos levando a marcha. E logo, na parte de formación, tamén a través dun proxecto europeo, estamos promovendo que alumnos da formación profesional de institutos da provincia fagan prácticas en países estranxeros. Son as prácticas pois, que a Diputación destina por alumno entre 3.500 e case 6.000 euros en función pois, do país ao que se vayan e do tempo de estancia. E aí o que queremos é que amplíen os seus coñecementos e tamén, pois, que se familiaricen cos idiomas para que logo nesa fase de retorno pois, poñan muitísimo máis en valor os seus coñecementos. Temos viveiros de empresas en Barro, no Concello de Meis, en Lalín. E aí, pois, vimos recentemente de asignar locais onde xente, pois, que teñen o seu primeiro proxecto, o lanza e teñen a axuda necesaria. Ademais de todo o que ten que ver ca disponibilidade que hai nas parcelas do polígono de Barro Meis para todos aqueles que queiran lanzar xa un proxecto con unha instalación, con os metros cadrados axeitados. Por tanto, xa digo, son pequenas pinceladas a modo de resumen na que estamos traballando, pero cas que queremos ter un compromiso serio. Convento de Santa Clara, que quere facer a Diputación aí? Cal é o proxecto para revitalizar todo ese convento e poñelo en valor para a cidade de Pontevedra, lóxicamente para toda a provincia? Efectivamente, este é un proxecto de toda a provincia, e xa da Coroa vai ser un referente cultural. O convento de Santa Clara, de propiedade da Diputación, pois estamos na fase de redacción do proxecto. Nós, cando chegamos ao goberno, fai 8 meses, analizamos un proxecto que había,
bueno, decidimos facer certos retoques. Por exemplo, non podíamos admitir que nun fermoso xardín no corazón de Pontevedra, que forma parte do convento de Santa Clara, pois se pretendera unha excavación para facer ali un almacén de restos arqueolóxicos. Bueno, pois houve reformulacións, sentámonos co estudio de arquitectura de Nieto Sobejano e chegamos a un acordo. A partir de aí, pois está redactando o proxecto, queremos poñer canto antes xa en marcha as obras do que é da rehabilitación integral de Santa Clara e ao mellor, bueno, pois por partes ir poñendo a disposición dos veciños e veciñas de toda a provincia, de todo Galicia. Xa fomos quenes de lograr fondos da Xunta de Galicia, o presidente Rueda pois xa adquiriu un compromiso, asinou un protocolo de colaboración en base ao cal pon 6 millóns de euros a disposición. Isto, bueno, pois cando falamos de obras que ainda non comenzaron, sempre queremos ver o horizonte final para que vexa unha realidade. Pero, bueno, a nos gustaríanos que estivesen rematadas no ano 2027, coincidindo co centenario do Museo de Pontevedra. Bueno, o Museo de Pontevedra que é un dos máis importantes de Galicia, non? E supoño que de España. Sen dúbida, e mostra delo é o número de visitas que ten ao longo do ano. Habría que concentrar todavía máis, agrandalo e que fora o gran museo de moitas das pezas que poden estar en outros museos máis pequenos ou en concellos ou por aí? Neso estamos a traballar. De feito, un dos obxectivos tamén que queremos é abrir algún dos edificios que está pechado para dar cobertura a exposicións, a todas as excelentes restos arqueolóxicos e demais que ali se atopan. A Bienal se volverá sí, a estar en cartelera? O no ano 2025 vai ser o ano da Bienal de Pontevedra, algo que incomprensiblemente se deixou de organizar e nós, bueno, pois foi tamén das primeiras decisións, ademais que con moi bo criterio o vicepresidente Rafa Domínguez adoptou con respecto a ese evento. Pazo Lourizán e a EFA, a Estación Fitopatolóxica de Oreiro, ainda que sean separados, pero cal é o proxecto para o Pazo e que intervención ten aí a Xunta tamén? E cal é o convenio? A nivel de Diputación entendíase que había determinadas servicios que se proporcionaban ou instalacións que correspondería máis que fosen dunha administración como é a Xunta. Pazo de Lourizán, bueno, antes foi Escola de Canteiros, non tiña sentido que estivera na Diputación, que todos os que se formaran ali non tiveran a formación acreditada. O paso que se deu é cesión á Xunta de Galicia para que logo a Consellería de Educación habilitara todo para que a xente que remata os cursos de cantería pois teña esa formación acreditada. Eso está feito. Pazo de Lourizán era un edificio que estaba no olvido, a verdad que é un emblema, e convido que pasen por ali, que poida estar nun estado, bueno, pois non o máis apropiado, pero o que fixemos foi transferirlo á Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia, xa con carácter inmediato, sacou un concurso de ideas para redactar un proxecto e ali se van albergar usos de índole forestal, pero tamén turístico e outros que se virán determinados. Por lo tanto, eu aí teño que felicitar a Xunta de Galicia pola aposta, en particular ao presidente Rueda, porque tamén hai que dicilo na súa cidade, pola aposta que fixo por Pazo de Lourizán, porque cando este rehabilitado pois vai ser un referente de moitas cousas e nos ven a dar á provincia outro pulo no eido turístico e máis todo o que teña que levar na rama forestal. Claro, porque o centro de Lourizán bueno, é un dos centros máis importantes de investigación forestal de España e de Europa. Además, que parece que está aí, sí, que non se ve. Que non se ve, que pasa o mesmo, como ben comentabas ti, ca Estación Fitopatolóxica de Areeiro. O servicio que presta a agricultura e a viñedo, a todo o Arta. Somos un referente a nivel mundial, que se di pronto. O que pasa que moitas veces ese traballo que se fai desde dentro que non se pon en valor, pero unha vez que empezas a comprobar datos que todo o que ali se fai, a demanda que hai, te ves que estás situado a un nivel top. E ali tamén, por así dicilo, é a Casa das Camelias. A Casa das Camelias, que é a flor da provincia, cun gran traballo que están a facer, pois a camelia, enlazo co tema de turismo, pois a nivel de provincia tamén nos está reportando moitísimo, son moitas
persoas as Claro, que nos visitan para facer María a Carmen ruta da Salinero, que é camelia. a presidenta da Asociación Española da Camelia, unha gran investigadora deste centro, e aparte deso, esa rama que se está facendo aí, entre elas os tés ou o aceite da semente de camelia, outra rama digamos que de economía o día de mañán, non só desde o punto de vista turístico, sino que tamén desde o punto de vista de xeración de produto, non? Engado outra cousa, porque é un tema moi novedoso, porque cando a xente lle comentan que da camelia sale un té que está sabrosísimo, claro, e o proban, di, isto non pode ser, si é as cremas que fan para a cosmética, pois a verdade é que eu convido a que as proben, verdad, as verdadeiras utilidades que ten, ao mellor eu non son un exemplo, pero e logo pois un tema que desde ali de Areeiro saiu que é un produto para tratar determinadas enfermidades dos castaños. Son exemplos. Sí, o da tinta, entre outras cousas e tal, sí, o da chamada tinta. En fin, isto afecta lóxicamente a moitos eidos, a moitos campos. De que xeito? Delle outra voltiña e outra reflexión máis sobre o reforzamento ao medio rural, as aldeas, as pequenos núcleos de poboación. Que se pode facer, que se debe facer e que ten por obxectivo para facer neste mandato? Ben, nos, e volvo ao inicio, nos aí nos encomendamos aos concellos, e por iso lle transferirmos esa cantidade tan importante de fondos da Diputación, 48,2 millóns de euros nun orzamento de case 190 millóns de euros, e que sexan os concellos os que definan e decidan cada concello. Eso sí, nós tamén lle poñemos moitas veces, como é agora nese plan máis provincia, unha liña, habilitamos unha nova liña, porque hai 4 liñas, unha para investimento, outra para gasto corrente e outra para contratación de personal, unha cuarta liña para que os concellos redacten proxectos transformadores de futuro, e aí é onde os proxectos vinculados, entendo eu, co medio rural terían que ter un carácter prioritario. Que orzamento ten a Diputación para este ano, don Luís? 189 millóns de euros. E para investimento, que porcentaxe queda? Bueno, na parte de cooperación de concellos, pois estamos a falar de 66 millóns en total. Bueno, logo, pois o capítulo 1, que estamos a falar de máis de 1000 persoas, pois tamén supón unha parte importante, digamos, que son os eixes dese orzamento. Sí, porque hai moitos centros que dependen da Diputación donde hai funcionarios e donde hai personal, non? A finca de Moriscade, como... Finca de Moriscade, que está ubicada no concello de Lalín, que está dotada dunha parte de laboratorio, onde se fan probas relacionadas co mundo rural, sí, bueno, hai análise de piensos, pero piensos que veñen incluso de outros países a ser analizados aquí, a finca de Moriscade, porque ten unha altísima consideración, e logo ten unha parte de gandeiría, que é unha calificada como unha das mellores gandeirías de España, e donde ali a calidade xenética que hai, moi ben traballada, por fai que gandeirías de todo Galicia se beneficien nesa parte, e iso pois fai que para os gandeiros sexa un plus, porque en temas de vacas búscase a máxima excelencia xenética. E a finca de Moriscade está... É unha referencia. É unha referencia. Nos quedaría, bueno, algunhas cousas nos quedan, pero principalmente me gustaría que fixera unha pequena reflexión sobre a cooperación transfronteiriza, as eurocidades que temos con norte de Portugal, que lóxicamente hai moita cooperación a través da Xunta e do goberno portugués, pero que tamén a Diputación está aí con proxectos importantes. Faga unha pequena reflexión sobre elo e que nos estamos quedando sin tempo. Bueno, Galicia non se entende sin Portugal e Portugal non se entende sin Galicia. En base a eso nace unha cooperación necesaria, moi útil en todo o que é na franxa do río Miño. Aí estamos co noso deputado Roberto Carreira, tamén alcalde da Guarda. Estamos a empezar, como a quen di, de cero polas limitacións que houbo e polo enfoque que houbo antaño, e agora ya estamos a dar un enfoque de cara á búsqueda de proxectos nun novo período dos fondos europeos que nos vai a retribuir importantes investimentos na zona.
E, por suposto, pois, a constitución de eurocidades, esta semana víamos o anuncio de unha, pois é un paso moi importante. Non podemos vivir de costas ao que é a franxa de Portugal, senón que temos que ir abrazados, e son uns aliados excepcionais. É moito mellor para todas partes, non? Totalmente. Logo, pois, falamos de norte de Portugal, en temas de mobilidade, o vimos na pandemia, son moitos os miles de persoas que van traballar todos os días a Portugal. Por lo tanto, xa digo, aí temos que estar seguir diseñando proxectos estratégicos e fundamentais para esa zona. Señor López, bueno, demos un repasiño, quedarnos algo para outro día, pero que lle gustaría decir do que eu non lle preguntei ou do que lle quedou sin decir, ou que quería, ou que querría ou que lle gustaría remarcar do que dixo? Bueno, eu xa digo, por falar da Diputación, pois, efectivamente, ese carácter municipalista que temos, que somos os grandes aliados dos concellos, que transferimos unha importante cantidade de dinheiro que se pode plasmar con feitos. Estou no Salnés e falamos de que o plan máis provincia vai a reportar 8 millóns de euros este ano. Isto equivale en 4 anos que é o período de mandato 2,4 millóns máis que o anterior mandato. Isto de entrada, porque logo veñen outros plans extraordinarios, como pode ser un plan que fixemos para infraestructuras deportivas, donde Vila García foi o concello que máis fondos recibiu, máis de 200.000 euros, e iso é a nosa filosofía, ser útiles para os concellos e para os grandes olvidados. E unha vez que estou aquí no Salnés, e máis toda a área de influencia no que chega esta canle, que eran as asociacións, que durante 8 anos non se habilitou ningunha liña de axudas para elas, nin tan sequera foron recibidas, e nos recuperamos un plan de acción comunitaria que lle vai a reportar a que todas esas asociacións de veciños, de mulleres rurais, poidan desenvolver actividades e mellorar as súas instalacións, algo que no día a día é importante. E tamén logo as comunidades de usuarios de augas que recuperamos, non implantamos por primeira vez unha liña de axudas para que todas esas traídas que hai podan ser melloradas. E por último, por tocar un tema que ao mellor afecta aos máis cativos, digo, unha idade que a xuventude, que non é futuro, é presente. E a xuventude, pois teño que existe para a Diputación. Por primeira vez habilitouse a primeira liña de axudas para proxectos relacionados ca xuventude. Temos un programa que vive o rural para achegalos a todo o que é o rural, e logo tamén unha liña de axudas para que poidan mellorar os seus locais. Isto acompañado do inicio do deseño dun plan estratégico que será fundamental. Pois, don Luís López, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. O de Lugués é por que é máis conocido por Lugués que por señor López? Bueno, eu non sei se para fora ou para min. Eu teño que recoñecer, o meu oído está máis acostumada a que me chamen Lugués que Luís, porque Lugués é como me coñeceron sempre, como me chaman sempre, pero así, oye, se me din Luís, ao mellor tardo un segundo máis, pero reacciono, non quero dicir con isto que non escoite. O Lugués, pois non é apelido ni nada, responde ao apodo da casa. Da familia. Da familia, e todos os varóns se nos coñece como Lugués. Meu irmán tamén é Lugués, meu pai tamén é Lugués, meu avó tamén era Lugués. E vostede tira pa Lugo? Home, a casa onde nacín está a 3 kilómetros, pero non hai. Eu, a verdade, agora tiro máis que nunca para o Salnés, porque todo o mundo sabe que o Salnés, bueno, foi o lugar onde naceron os meus fillos, e agora pois levo un tempo residindo aquí. Foi un placer, hasta unha vindeira ocasión, moitas gracias e moita sorte. O placer foi meu, de verdade, un auténtico gusto, e grazas por todo o traballo que facedes en prol da comunicación, e moi boa noite. Moi boa noite, nos vamos a publicidade e volvemos dentro de un instantiño, hasta ahora mismo. Programa ofrecido por
Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Queremos ser a tu empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, crupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Pois de novo, estamos con todos vostedes e é o momento de analizar a situación e a política municipal no Concello de Pollo. Para elo temos connosco e lle damos a boa noite e a benvida a Marga Caldas, portavoz do Bloque Nacionalista Galego e no Concello de Pollo. Marga Caldas, moi boa noite, benvida, como estamos? Boa noite, que tal? Moi ben, encantada de estar aquí. Bueno, estuvo atenta ou segueu informativamente o primeiro discurso o candidato á presidencia da Xunta de Galicia esta mañá no Parlamento e o resto dos portavoces? Pois non tiven oportunidade de seguilo, escoitareino agora, pola tarde, se podo, bueno, a ver, pero bueno, non creo que vaya a escoitar nada diferente ao que se ven dicindo todos estos días. Bueno. Rueda ofrece a posición un pacto pola industria e a enerxía e Ana Pontón dixo que o discurso era como o día da marmota, que hai 4 anos ou 8 anos sin un novo horizonte de confianza. Non sei se quere facer algunha valoración ou hasta o xoves non hai nova intervención no Parlamento. Ben, bueno, pois eu creo que un pouco a nosa voceira acaba de decir un pouco o que acabo de decir eu, sen ni siquiera ter visto o discurso, que seguramente que non nos vai a contar nada novo, será virá dicindo o que ven dicindo estes últimos anos, que se din moitas cousas, pero logo seguimos igual, siguen sin mellorar moitas das cousas que donde a Xunta si ten competencias para poder facer cambios. Imos de cheo a Pollo é un gran concello. Logo de 27 anos que pasou en maio do ano pasado. Pois logo de 27 anos que pasou, bueno, pois eu creo que temos que analizar ben todas as circunstancias, non? Eu creo que tamén agora co paso do tempo, non, e co pouso, pois despois de reflexións, podes valorar primeiro, creo que pasou tamén os 27 anos, non? Pois cando un goberno xa leva 27 anos, despois outras circunstancias tamén poden ser pois que coincidiu tamén con un cambio xeneracional que fixemos novos cambios, novas caras no partido e despois, bueno, pois tamén o cambio de liderazgo, non? Pois cando hai un líder moi asentado, un líder que xa pois levaba 27 anos, bueno, pois facer ese cambio non é doado, son ciclos que hai que pasar, hai que facer e son circunstancias pois que evidentemente pois que nun contexto moi tensionado por a oposición que viña mantendo o Partido Popular,
pois non axudaron evidentemente aos resultados e non foron dende logo os esperados. Non sabíamos que era un reto que era difícil porque, bueno, conocíamos o contexto, pero evidentemente pois non foron os resultados que esperábamos. Pero bueno, hai que analizar ben todas as circunstancias, os cambios de ciclo. Eso pode ser un pouco o que pasou. Bueno, e como quedou o Concello, e como estaba o Concello, e que valoración fai, desde o punto de vista económico, me refiero, e de accións, e que análisis fai ou que valoración fai destos 9 meses de goberno do Partido Popular no Concello de Poio? Pois é unha valoración que fago do novo goberno, da nova entrada do Partido Popular. Creo que queda en evidencia, non, que todas as cousas que prometían cando estaban na oposición non as están cumplindo, ahora que poden facelas que están no goberno. E se me falas, por exemplo, de política económica e falamos das ferramentas que teñen os concellos para dirixir a súa política ou para dirixir os cambios e transformacións que queren facer no seu territorio, podemos falar dos orzamentos que se presentaron a final de ano e que presentan uns orzamentos similares, con moi poucas diferencias aos orzamentos que viñamos presentando. Sigue incrementando a débeda, cando dixo que el, cando entrase no goberno, iba a facer unha baixada da débeda. A débeda sigue incrementándose e non se recolle ningunha das inversións que prometeron que iban a facer. Por exemplo, non sabemos nada dos orzamentos para o estudio dos novos terreos do Centro de Saúde, que son terreos que quedaron mercados por o anterior goberno e que estaban pendentes de que se contratara un estudio, bueno, pois para poder ter todo a información e facer toda esa zona, os equipamentos necesarios e a maiores tamén o Centro de Saúde. 0 euros para esa partida, non sabemos nada do pabillón de deportes, non sabemos nada do parque que se iba a facer en Samieira. As inversións deste goberno foron nulas. Os únicos proxectos que están en marcha son os proxectos do anterior goberno. Orzamento 14,7 millóns aproximados. Correcto. Bueno. Presume, ou polo menos se ten publicado, que baixaban algunhas das taxas que ten o Concello. Coincide vostede? Mira, viñan dicindo unha das promesas que tiña o Partido Popular cando entrara do goberno é a baixada do IBI. Por ahora non hai ningunha baixada do IBI. Tamén falaron de que iban baixar a taxa do lixo, non existe tal baixada, e existe un anuncio que será efectivo no ano 2025, donde vai a supoñer unha baixada moi irrisoria. Neste caso sería no imposto da viñeta dos vehículos, da taxa dos vados. Vai a supoñer a cada veciño, estamos falando con mellor igual anualmente 1 euro, 2 euros. É dicir, vai a ser unha baixada totalmente irrisoria coa promesa que eles fixeron que iban a baixar impostos como era o do IBI, que fixeron movilización, rodearon o Concello, creo que era casi a súa bandeira, non? En 3 meses, cando cheguemos ao goberno e levemos 3 meses, baixaremos o IBI. Bueno, pois non hai ni rastro da baixada de impostos, non hai ningunha baixada das tasas, e podemos decir que hai un anuncio que será efectivo no próximo ano. Non será efectivo neste, será efectivo no 2025. E ainda así vouche decir outra cousa. Coa baixada de impostos que da que fala este goberno, se falamos da bonificación que fixéramos, porque nós, con respecto aos vehículos de tracción mecánica, fixemos unhas bonificacións. Para que? Pois para fomentar que aquelas persoas que adquirían un vehículo eléctrico ou híbrido, bueno, pois que viran que iso repercutía no pago que tiñan do seu imposto. Bueno, pois esa baixada vai a ser, repercute máis que a baixada que se vai a facer para o ano que ven, que vai a ser totalmente irrisoria e sen ningún tipo de impacto. Dinamización económica, comercio, accións ao pequeno comercio de axuda, de fomento, etc. E tamén, lóxicamente, o polígono industrial Fraga Moreira, principalmente.
As políticas que a actividade económica de Poio é que podemos decir que en todos estes anos nos conseguimos ter un concello en crecemento, que coincidimos que unha transformación e un cambio revulsivo de todo o concello. Eso, evidentemente, cando ti un concello medra todo o que ten ao alrededor, iso quere decir que medra o seu comercio, iso quere decir que mantén unha actividade cultural, que mantén unha actividade deportiva, e tiñamos unha eiva, que era efectivamente un proxecto como é o polígono de Fraga Moreira, que inda a día de hoxe non sabemos cal foi a xustificación de que ese proxecto estivera bloqueado, porque a única xustificación que atopamos era que o goberno non tiña o color político da Xunta. Iso precisamente o que non se pode permitir nas institucións públicas. Eu creo que cando gobernas unha institución tes que facelo con rigor e hai que executar os proxectos non pensando nos colores políticos, senón pensando nos veciños que se van a beneficiar deles. Eu escoitei fai uns meses, creo que foi, que anunciaban un novo estudio do polígono de Fraga Moreira e nos preguntámonos, pero cal foi o motivo de que durante estes 18 anos ese polígono estivese bloqueado? Que cambiou agás o color político do goberno para que ahora se poña en marcha e antes non se fixera? Eu creo que precisamente eso non son as políticas que debemos transmitir aos veciños nesta sociedade, e creo que hai que ser rigurosos, hai que ser serios e hai que gobernar pensando na xente, non pensando nos partidos políticos. Promoción turística, que destacamos? Pois a promoción turística, bueno, Poio é un concello con un importante número de visitantes, é un concello con unha riqueza patrimonial, con unha riqueza cultural, con unha riqueza natural, e se me permites, porque sempre fixemos bandeira disto, e agardo que así se siga facendo, cunha bandeira deportiva, porque o turismo, o deporte tamén é un atractivo turístico, é unha promoción. Eu creo que, bueno, pois que nesa é na línea na que hai que seguir traballando. No goberno anterior se conseguiron moitos hitos, se conseguiu, bueno, pois poder abrir a illa de Tambo. Non sempre defendemos que esa illa ten que ser patrimonio natural, que o turismo da illa de Tambo pasa por visibilizar e protexer, sobre todo o que ten que ver co seu patrimonio, porque ademais era unha illa que non estaba visitada, non estaba explotada, e esa é a línea que nos defendemos. Nos non queremos que a illa de Tambo se convirta nun abusivo turístico, senón que exista un turismo sustentável, un turismo baseado no respeto e na protección. Eu creo que esa é na línea na que hai que seguir traballando. Poio ten moitísimo potencial. O concello en sí son 5 parroquias e cada parroquia ten un potencial para todas as persoas que queiran visitar. É certo que as paradas obrigadas son o Mosteiro de Poio e Combarro, evidentemente, pero temos un concello que ten moitísimo patrimonio, moitísima riqueza e moitos lugares para visitar. A variante do Camiño hai que potenciala, hai que... A variante... Como está señalizada? A variante cuidado. do Camiño, bueno, pois xa en todos estes anos tamén se veu potenciando. É certo que, bueno, que pola variante espiritual no tramo Pontevedra, Poio, Armenteira, pois son moitas as persoas que nos visitan cada día, pero que temos que facer é que esas persoas tamén volvan a Poio, é dicir, que o Camiño sirva para que visiten o concello e digan, pois eu quero volver a este concello. Entonces, ten que ser, digamos que o gancho para que a xente poida vir, quedarse e pernotar no noso concello, porque, bueno, a variante é de paso, donde se pernota ou donde se decide pernotar xa é ao fin da etapa, que é en Armenteira. Entonces, o que temos é que aproveitar precisamente esa etapa para dar toda a información aos peregrinos que deciden visitar o noso concello para que poidan tamén pois coñecer todas as posibilidades que ofrecemos. E limpeza de praias, porque, bueno, nesta Semana Santa porque chove moito, pero xa hai que, como se chama, xa a primavera está aquí, e en canto veña un reño de sol, apunta ben a finales desta semana, hasta os xoves e tal, limpeza de praias, mantemento de sendas, de os sendeiros. Como está levando este concello esa xestión?
Pois eu creo que a xestión que está facendo o Concello é dun claro abandono, e teño que dicilo así. Creo que calquer persona que me este escoitando poderá observar. Nos tiñamos unha bandeira que era que a mellor xestión é ter digamos que os entornos limpos, responder con rapidez aos veciños e sobre todo, bueno, pois manter no mellor estado pois todos os nosos entornos. Agora podemos ver como non se limpan as praias, non se fixo, falando de Semana Santa, eu non coñezo cal foi o plan de tráfico de Semana Santa deste goberno. Temos novos vertedoiros. Lourido, non hai que esquecer que durante 4 meses tivemos un vertedoiro que estivo ali no aparcamento de Lourido, a canteira de Graña, que é un proxecto que iba a vertebrar Campelo coa PO 308, que iba a permitir que toda esa zona medrara, que iba a permitir a construción do centro de saúde xunto con outros equipamentos, neste momento se convertiu no novo vertedeiro. Ali o único que se está facendo é botando escombros. Eu sí que noto moita deixadez e moito abandono, e non solamente que notemos nós, senón que tamén é o que nos fan chegar os veciños. Como quedou a situación e como estaba a situación das infraestructuras de saneamento e das, digamos que depuradoras que afectan a Poio, que serían a de Praceres e a de Paxariñas? Bueno, aí tiñamos o proxecto que se sabía resolvido, era un problema que se resolveu, bueno, era unha solución que se buscou un problema que era o saneamento de Samieira e Raxó. Ese problema quedaba resolto coa ampliación de, bueno, neste caso co Concello de Sanxenxo, con Pasariña, e logo, bueno, outra das asignaturas pendentes que ten este goberno e que non tiñamos en marcha, que era a contratación e a licitación do contrato da auga, que iba a permitir tamén dar saneamento aos veciños de Vilariño e de Fraga Moreira. Estaba todos os informes feitos, todos os traballos realizados, só pendente da contratación. E a día de hoxe pois non temos constancia de que nada diso se vai a facer. Si é verdad que din que teñen que volver a realizar outros informes cando xa están os informes realizados e eran viables, e non entendemos agora pois por que tanta demora. Política social e a compra da antigua guardería de Campelo para construir o centro de día, si é que información ten vostede e que opina desta idea? Bueno, eu que a gardería de Campelo poida ser para uso público, bueno, pois para min é unha boa noticia, evidentemente. Bueno, pois como veciña que son dali, sempre quixemos que esa infraestructura fora para o pobo. Non só que queremos e así o fixemos, porque nós, o BNG, fomos os primeiros en preocuparnos de que iba a pasar con esa gardería. Fixemos un estudio, fixemos unha valoración, iniciamos as negociacións, neste caso, coa Igrexa para a compra, e prácticamente deixamos todo preparado. Bueno, pois despois este goberno ahora decide levar a cabo a compra. Sí que é verdad que non estamos de acordo cos usos, eles falan de realizar aí un centro de día. Nos creemos que a mellor ubicación para un centro de día en Poio sería o actual centro de saúde de Anafans, cando Poio pasara a ter un centro de saúde como ten que ter, con unha infraestructura que dé resposta a todos os servizos que necesitan os veciños de Poio. Ese centro de saúde de Anafans podía ser perfectamente a infraestructura que acollera un centro de día. Nos, para a gardería de Campelo, queríamos que tivera pois un uso non solamente dirixido aos nosos maiores, senón tamén ás crianzas, e que se lle poidera dar pois un uso máis cultural, máis social, e sobre todo, bueno, pois que poidera aproveitar en xeral toda a veciñanza, non solamente a veciñanza de Campelo, sino toda a veciñanza de Poio. O que non queremos baixo ningún concepto é que a gardería pase a mans privadas, porque si sempre defendemos algo, a veciñanza de Campelo foi poder recuperar esa gardería, pero poder recuperar esa gardería para uso público. Entonces o que agardamos é que non recuperemos a gardería para pasar ás mans privadas. Facemos un paquete para repasar las parroquias e as infraestructuras ou servicios ou equipamentos de instalacións deportivas,
etc, educativas, como está todo e como ve todo, que valoración fai da xestión destes meses e como están estas instalacións. As instalacións deportivas, Pollo, colexios en xeral. Bueno, en colexios nos levamos en este caso o Concello encárgase do mantemento, no que son as instalacións deportivas, precisamente a canteira de Graña, poder levar a cabo ese plan para poder ubicar ali as infraestructuras é necesario para poder construir un pabellón, e para iso é necesario facer un plan, e para iso é necesario contratar un estudio. Este goberno non o puxo en marcha. Voto de falta iso, por exemplo, porque é algo que xa estaba iniciado, moi necesario, porque o deporte de Pollo tivo un crecemento moi importante nestes últimos anos. Ese crecemento precisa de resposta e precisa de infraestructuras. Eu creo que era algo no que todos estábamos de acordo, o Partido Popular tamén cando estaba na oposición, e todos creíamos que necesitábamos unha infraestructura e necesitábamos un novo pabellón. Nos mercamos eses terreos pensando en poder construir aí ese pabellón. Votamos en falta que non se contratara ese inicio ou ese estudio. Tamén voto de falta, ahora que me preguntas por as instalacións deportivas, que non se iniciara a rehabilitación da nave de piragüismo de Combarro, que ademais quedou con unha partida económica, quedou con un proxecto e solamente estaba pendente de un permiso de portos, e a día de hoxe siguen sin realizarse. Ademais, era moi necesaria para a actividade que realiza, neste caso, os dous clubs que comparten esa instalación. Tamén boto moito de menos, ahora que me falas de instalacións deportivas, outro dos proxectos que deixamos preparado era unha demanda histórica por parte dos veciños, e logo outra demanda deportiva que se demandaba, primeiro, a rehabilitación das pistas de Montebaldío de Rasó, e logo, os colectivos e as asociacións demandaban que unha desas pistas estivera coberta. Realizouse un proxecto, ese proxecto está no Concello, hai unha partida orzamentaria que ademais é unha partida con cargo a crédito, co cal poden dispoñer dela cando queira. Ese proxecto non sabemos nada del. Eran proxectos que deixamos preparados, é dicir, que simplemente sería polos en marcha, e proxectos moi importantes e moi necesarios, porque, neste caso na parroquia de Rasó e moita xente que demanda este deporte que ademais está en crecemento, necesita que se poña en marcha esa infraestructura. Fixemos un pequeno repaso por todo o Concello, rematasnos o tempo, pero unha última intervención que lle gustaría decir ou que lle quedou por decir nunha pequena intervención. Eu o que teño que decir é que eu considero que o BNG transformou este Concello, que gracias ao BNG hoxe podemos falar do apoio que temos, que colaboramos, que fixemos, que temos un proxecto e que creemos que o futuro deste Concello pasa sobre todo por ter algo que non ten este goberno, que ter un proxecto, saber cara a onde queremos camiñar e sobre todo facer de Pollo un Concello moito mellor do que é. Para iso non valen actuacións puntuais, hai que ter un proxecto. E, logo decir que no papel que os veciños decidiran que teñamos, que neste caso é na oposición, aí estaremos para fiscalizar o que teñamos que fiscalizar, para exixirlle ao goberno o que teñamos que exixir, para defender os intereses de todos os nosos veciños, e tamén, evidentemente, porémonos ao lado cando se poñan propostas que nos consideremos que son boas para os veciños de Pollo e que van a mellorar a súa calidade. Marga Caldas, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Para min encantada de estar aquí, o placer foi meu. Hasta unha vindeira ocasión, moitas gracias e boa noite. Gracias a vos. Nos vamos a publicidade dando os copatrocinadores, que ademais felicitamos a Congalsa que se suma a este proxecto e a este programa. Recibimos a Caridad González para analizar a situación e a política municipal no Concello de Muros. Programa ofrecido por
historia memorable requiría dunha gran homenaxe. Inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño Crío Macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Queremos ser a tu empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, crupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Pois de novo, estamos con todos vostedes, saudamos e damos a boa noite a Caridad González. Moi boa noite, benvida, como estamos? Hola, boa noite, moi ben. Tratamos de analizar a situación, lóxicamente daremos un repaso por toda a política municipal do Concello de Muros, pero antes me gustaría preguntarlle, porque hoxe é noticia a primeira comparecencia e intervención do candidato á presidencia da Xunta, Alfonso Rueda, que ofreceu á oposición un pacto pola industria e enerxía. Non sei se vostede lle dou tempo a estar algo pendente ou informativamente polo menos ter algo de referencia. Bueno, escuiteino, pero bueno, moi así por encima, pero son un pouco incrédula, entonces hai que esperar a ver o que pasa, porque nos discursos de investidura suelen ser todos moi bonitos e moi conciliadores, pero ahora vamos a ver o que vai pasar. Bueno, Ana Pontón dixo que o discurso era o día da marmota, que igual que o de hai 4 ou 8 anos, sen un novo horizonte de confianza. E Besteiro cuestionaba a Rueda por exercer no Parlamento Galego de líder da oposición ao goberno central, porque se queixaba. Como deberá de ser a legislatura? De consenso, de acordos? Eu creo que debería ser de acordos, sin ninguna dúbida. Debería ser de acordos. E eu creo que desde o Partido Popular, pese a que se volven a ter unha maioría absoluta, debería mirar para todos os concellos, porque en todos os concellos teñen, vamos a decir, representantes ou votantes deles, o sea, desde o momento que ti haces un cargo público, non solamente tens que gobernar para os que che votaron, sino que tens que gobernar para todo o mundo. E entonces eu creo que debería ser de acordos, sin ninguna dúbida. Que pasou en Muros no mes de maio do ano pasado? No mes de maio do ano pasado, non sei. Que pasou? Hubo unhas eleccións municipales. Hubo. E como quedou o Partido Socialista, que valoración fai? Pois o Partido Socialista quedamos disgustados, basicamente, polos resultados electorales. Non esperábamos esos resultados. Pero, bueno, hai que ter en conta que foi unha cousa que pasou, e non é disculpa, é unha cousa que pasou a nivel, eu creo que de toda España, e a nós tamén nos tocou unha parte. Tamén temos que ter en conta que nós viñamos de oposición, non viñamos de gobernar, viñamos de estar apoiando o Partido Popular durante 4 anos, que, por certo, creo que non foi un erro, porque para os veciños de Muros venlle ben, porque polo menos o pouquiño que fixeron gracias ao apoio e ao ahínco do noso partido, pero non cumpriron obxectivos, o sea, todo o que a xente pensaba que iban a facer tendo o goberno da Xunta, quedou en nada. Despois preguntarelle por esa quedou en nada. E entonces os resultados foron esos. Pero por 81 votos, sí. Con 81...
Pasaban para diante, Sí. Un concelleiro, O Partido Popular? Non, vostede, o Partido Socialista. Nós empatábamos co BNG, pero bueno... 81 superaban o BNG, con 80 empataban. Sí, bueno, pois o resultado foi o que foi. Pero de terceira a segunda houbera cambiado, houbera sido vostede alcaldesa outra vez? Se houbera sido segunda forza? Pero eso non o podo dicir eu, xa, porque non dependía de min. Bueno. Eu espero que si fora así. Claro. Como nós lle tendemos a man ao BNG, esperábamos que a BNG... Na maioría dos concellos de Galicia pasa así, sí, non? Pero Muros é distinto, is diferente. E sobre todo este tema. Como foi ese pacto? En xullo? En xullo. Sí, en xullo. Tomamos posición en xullo. Sí, o día 6 ou o día 7, non? Sí. Pois foi un pacto moi tranquilo. Pero hasta a última hora non se... No, última hora non, porque sempre quedan flecos. Entonces, é verdad, o sea, cada un ten que solucionar tamén as súas cuestións personales, os seus traballos, as súas cousas, e por eso anduvemos así. Pero digo que foi un pacto moi tranquilo, sin sobresaltos, e creo que todos contentos, e o único que non se debatía, que non se dudaba era a alcaldía, que era para o BNG, porque lógicamente tiña un concelleiro máis, e o resto falámoslo todo e chegamos a acordos, creo que beneficios para todos. Para o resto da audiencia, por si acaso, Partido Popular 5, BNG 4, PSOE 3 e Muros Centrado 1, co cal os 7 son maioría sobre 13 concelleiros entre o BNG e que a alcaldesa con vostede de concelleira de Cultura, non? Cultura, Turismo e Facenda. E primeiro tenente alcalde. E primeiro tenente alcalde. Entonces, teño que preguntarlle pola que xestión ou que parte de xestión, como quedou o Concello, coa xestión antes do Partido Popular, e aí xa ten vostede para enlazar co que trataba de decir antes. Bueno, nós sabíamos que o Concello non estaba ben. Sabíamoslo porque había unha deixa de funcións, unha tranquilidade, vou dicir así, unha pachorra que bueno, de Inés Monteagudo. De Inés Monteagudo, sí, moi pouco ímpetu, pouca gana de traballar, pouca. E de feito, cando a xente de Muros creeu que iba a gobernar o Partido Popular e aproveitando que tiñan a Xunta, un goberno amigo na Xunta de Galicia, que iba a haber inversións importantes en Muros, que debería ser así, porque, a ver, por lei non pode ser así, temos que ser todos iguales, pero todos sabemos que eso non funciona así. Entón, os meus amigos tratos un poquinho mellor que os outros. Pois aquí non se veu ese amiguismo do goberno municipal de Muros. Era un goberno do Partido Popular e un goberno que estaba gobernando solos, porque nós estábamos na oposición, nadie entrou no goberno con eles, e creemos que eso era unha condición que había posto a Xunta para poder botar unha man a Muros. Pasaron 4 anos e, bueno, desastroso, porque as inversións en Muros caóticas, totalmente caóticas. E eu, se revisan os plenos, que foron moitos, pois se revisan os plenos de fai 4 anos, eu en todos os plenos já estaba preguntando que nos deran o dato das inversións que a Xunta facía en Muros. Entón empezaban a sacar del año non sei cuánto, pero en eses 4 anos a inversión en Muros foi de pena, foi decir irrisoria, pero pareceme unha falta de respeto para os veciños, e entón foi de pena, o sea, algo que non se podía consentir outra vez. E, bueno, xa que estamos neste punto, cales están sendo as inversións nestes 9 meses que levan, 8 meses que levan de legislatura, as negociacións e as relacións coa Xunta, ou compromisos adquiridos coa Xunta, convenios firmados ou que sexa, e despois no outro ámbito que a outra administración superior, que sería a Diputación da Coruña. Bueno, que a Xunta, de momento, convenio ningún. Por que? Porque a Xunta, como ben sabemos todos, estaba pendiente dunhas eleccións e non había con quen falar, porque estoy de lo mío e son as elecciones. E menos un goberno cando habían perdido dous gobernos en Barbanza, porque perderon o goberno de Muros e perderon o goberno de Ribeira, co cal estaban un pouco dolidos e había moi pouquiño con quen falar. Esperamos que agora que
se van a sentar e esperemos que lle poñan cabeza e sean sensatos e vexan que Muros é un concello que necesita tanto ou máis que o resto dos concellos e que miren un poquinho, esperamos que miren un poquinho para Muros. Desde logo, non vai a ser por falta de xestión, porque todos os que estamos ahora mesmo no grupo de goberno temos moita ilusión, moita gana de traballar, hai xente xoven traballando e sabes que a xente xoven é moi impulsiva e iso é bo, porque independentemente dos que temos experiencia de atrás de goberno, tamén é moi importante que haxa xente xoven con moita gana de traballar e con gana de conseguir cousas e sobre todo con moitísima ilusión. Con respecto á Diputación da Coruña, temos que aplaudir moitas veces, porque gracias á Diputación da Coruña estes 4 anos do Partido Popular estuvemos sobrevivindo en Muros gracias á Diputación da Coruña, os plans da Diputación da Coruña e os convenios da Diputación da Coruña e o cariño con que a Diputación da Coruña sempre nos tratou e nos sigue tratando. Hacia onde están indo os investimentos da Diputación? Hacia que áreas? Pois sobre todo... Rúas, playas? Sobre todo saneamento. Saneamento, porque unha... Todavía queda moita falta? Que porcentaxe? Queda saneamento, sí, porque é unha das asignaturas pendientes que nos deixou a Xunta de Galicia, porque desde o bipartito as inversións en saneamento Muros foron cero, foron as que se fixeron desde o Concello, pero necesitábamos unha inversión importante para solucionar moitas cousas e nunca tuvemos esa man da Xunta de Galicia, nunca. Fixémolo cos pós, íbamoslo facendo, ahora mesmo estamos metendo desde o Concello de Muros que as axudas que veñen da Diputación inversións importantes en saneamento, porque queremos que é fundamental polas playas, por todo, e logo váleme desde aquí se me escoitan decir que nos bote unha man en saneamento a Xunta de Galicia, o que non pode ser é vir a revisarnos e decir vamos meter unha sanción cando nós non temos capacidade de solucionar os problemas que hai. Hubo vertidos hacia Osteiro, non? Estos días. Pero, bueno, o último vertido de onte foi un accidente que non ten nada que ver co Concello, que lle pasa a calquera, e que, de feito, desde Seprona e tal, así o consideraron. Non me refería a outro de hai uns días? Sí, hubo outro anterior, pero que xa estamos, precisamente, hai un proxecto para solucionar ese vertido. É que, si non faz... Falta de bombeo, falta de exceso de... Non sei exactamente o que pasou, porque eu digo xa, non a levo eu, pero... Vertido de aguas fecais no Río Maior do Osteiro, non? Sí. Creo que foi unha avería dunha bomba ou algo así, pero volvo a repetir, o problema é ese, o sea, que necesitamos que, a ver, as comparacións, pois hai que facelas, porque a Lousame deron 1,5 millón de euros, a Porto do Son outro tanto, non é outro tanto, e Muros estamos en el limbo, cando si é certo que o maior produtor de marisco é Noia, co berberecho, pero nós somos unha parte moi importante da produción de marisco e as nosas playas teñen que estar totalmente saneadas. E, sin embargo, a nos non nos toca. Xa que estamos nas playas, como están os traballos de limpeza? Porque a primavera, ainda que a semana veu chuviosa, pero a temporada de verán está empezando. Ben aí, como está eso, e aparte na que lle toca como zona turística e como atractivo turístico. Bueno, pois estuvemos xa limpando as playas porque confiábamos en que Semana Santa iba a vir boa. Bueno, apostaron. Sí, apostamos. Entonces botamos xa unha manxa para... E as playas están bastante ben, pero xa estamos ca contratación das cuadrillas de obras do verán para subsanar esa falta de personal que temos e dedicalo a limpeza de playas, pero creo que non vai haber problema nas playas. Cales son as fortalezas e os atractivos? Ven de Muros ao resto da provincia de Pontevedra que igual non o coñecen. A ver, cales son as fortalezas porque debemos de ir a Muros? Dende o punto de vista turístico e atractivo. Pois mira, eu creo que é un dos pueblos máis bonitos de Galicia. Temos un casco histórico maravilloso, precioso, ben conservado, e iba a falar da nosa gastronomía, que tamén é un pouco distinta a do resto de Galicia. A xente cando ven a Muros ven moitas veces a comer
ven a comer. Que destacamos en comida de Muros? Pois mira, en Muros destacamos empanada de millo, destacamos, bueno, o mexillón, que hai unha gran produción de mexillón en Muros, a cigala, que ainda queda cigala, que sabes que a cigala de Muros tiña moi boa fama, e o marisco en xeral. Pero bueno, a cociña muradana é unha moi boa cociña. Que se está facendo no bonitismo na cidade, nas parroquias, nas sendas, para as rutas? Que atractivos ten por aí, que proxectos ten o Concello? E vostede, lóxicamente, que esas cousas hoxe teñen moita importancia. Sí. Estamos tratando de limpar os roteiros porque collemos todo bastante abandonado e hoxe tuvemos unha reunión de grupo e decíamos que era moi importante polo menos manter o que temos, e agora chega a primavera e fai falta moita limpeza, rozado de camiños, arreglado de aceras, e estamos con ese tema. E logo tuvemos fai pouco que se aprobou a axuda aos cascos históricos e temos a sorte de que a Muros nos fondos europeos, nos fondos Generation, que nos chega de Madrid unha cuantía importante para rehabilitar o noso casco histórico, sobre todo destinado a vivendas, e é unha cousa moi importante porque si digo que temos un casco histórico moi bonito, e tamén digo que temos un casco histórico que necesita inversión, porque a xente maior... Van a ser axudas directas aos propietarios das vivendas? Axudas directas aos propietarios das vivendas que teñen que solicitar no Concello. Claro, e cumplir unha normativa, claro. É unha cantidad de cartos, unha subvención que ven os concellos, entonces cada particular, eso xa hubo, cada particular ten que vir ao Concello e pedir, de acordo con as súas condicións particulares, pois pedir esas axudas para rehabilitar as súas casas, e creo que eso vaise notar bastante. E logo temos unhas playas maravillosas e temos unha relación de festas, algunha delas de interés turístico, como son as Carreras de Esteiro, o Castelo Rock, que non é interés turístico. Ahora falamos deles. Estamos en camiño. Ahora falamos deles. E logo temos unha festa que surxiu fai anos e que de momento creo que é unha das festas máis importantes de todo o Concello, que sale precisamente do Departamento de Turismo e que é a de Muros Miramar. A de Muros Miramar é unha festa que eu creo que venen de todos os currunchos e aí é onde ofrecemos a xente que ven, porque é unha festa onde participan os veciños moitísimo, tanto nos arranchos como na oferta de produtos cociñados en Muros, e entonces aí é onde enseñamos un pouco a nosa cultura e a nosa historia. E o acollemento que ten a xente de Muros, claro. Sí. Dígoche que é unha festa que non... Cando se fai? Recorda a fecha para que a audiencia... Creo que é 6, 7, 8 de xullo, a primeira semana de xullo. Bueno, en xullo hai moitas, pois está tamén a que acaba de vostede citar, que é o Castelo Rock con 16 grupos, pero ese é o último fin de semana de xullo. Ese é o último fin de semana. O sea, en xullo temos que ir para Muros todos? Todos para Muros. Seguro que sí. E este Castelo Rock, que fai? Que grupos? Que música? Que ambiente? Mira, o Castelo Rock ven de fai moitos anos, e eu coñezo moi ben esa festa, porque iniciouse, eu creo que estaba na Diputación da Coruña, fai 20 anos, non sei canto, 20 anos fai este ano, ano fai 20 anos, bueno. E un dos primeiros presidentes foi o meu fillo maior. Entonces, eu acórdome de velo traballar moitísimo, vendendo camisetas, contratando grupos, acórdome xa daquela que traballaba moitísimo. Bueno, pois agora, neste momento, o presidente do Castelo Rock é o meu fillo pequeno. Entonces, tamén dedicanlle moitísimo tempo, e non falo del solo, porque ten un grupo ao seu lado, ten un grupo que traballan moito, e este ano creo que ten un cartel maravilloso, é rock, Castelo Rock, pero creo que este ano van a xuntar tamén un pouco, van a dedicar ese rock aos máis pequenos tamén.
os máis pequenos. E entonces creo que teñen contratados grupos e actuacións nas plazas para rapaces pequenos e que, bueno, que sempre atraen moitísima xente. E que pasa coas carrilanas? Que pasa co Gran Prix? Pois o Gran Prix das carrilanas é unha festa que hai que defender sí ou sí. Pero que lle pasa aí coa entidade a entidade esteirana de carrilanas, que hai unhas pequenas diferencias aí, non sei se tanto con vostede ou co Concello. É que creo que eles tampouco saben moi ben con que teñes diferencias, creo que non saben. Vostede ten diferencias con eles? Non, ni muitísimo menos, é máis. Nas últimas legislaturas, cando eu fui alcaldesa, a sede das carrilanas saleu do Partido Socialista, estando da alcaldesa, e un concelleiro meu foi o que promoveu todo eso. Co cal, é que eu non entendín nada das carrilanas, non entendín nada, porque de repente tres rapaces que creo que son os que levan a voz cantante aí, pois fixeron unha comunicación ao Concello, a min directamente non falaron comigo para nada dese tema, nada, falaron ca alcaldesa, e creo que o que yo propoñen a alcaldesa era que, bueno, que iban eles levar un pouco a cabeza de como iba a funcionar o goberno municipal. Entón, eso non pode ser. A alcaldesa dixo yo claro, dixo, mira, aquí o goberno municipal levámonos nós, e isto é o que hai. Con todo e con eso, nós seguimos dicindo o mismo. Hai que defender esa festa. É unha festa de interés cultural, unha festa importante, moi importante de Muros. Donde está moi metida no sentimento da xuventude de Muros, non? Sí. Entón, eles din que non van a ter relación co Concello, eles o saberán, que fagan o que queiran, pero dende logo as portas do Concello tenas abertas, sin ninguna dúbida, porque a xente de Esteiro e a xente de Muros e a xente que disfruta desa festa non pode ser prisioneira de tres rapaces que teñen caprichos. Vai haber 20-21 de xullo, vai haber festa Gran Prix. Por suposto, claro que vai haber Gran Prix. E habrá entendemento con eles, habrá acordo. Pero ten que vir. Como non vai haber entendemento? Claro que vai haber entendemento con eles. O que non pode ser es que non me gustas. Bueno, chico, pois, como ti non me puxetes aquí, pois, é o que hai. E pareceme, non sei, unha relación de pouco consciente, de pouco peso, porque se están levando esa asociación e esa festa que é tan importante para todo o Concello de Muros, eu creo que deberían ter un pouco máis de peso, un poquinho máis de peso, e non caprichase con que en realidad non me preguntes cal é o capricho, porque a mí non me dixeron se vostede non sabe, eu tampouco. Non, eu tampouco porque a mí non me dixeron nada. A única reunión que tuve con eles estábamos casi todo o grupo de goberno, e cousas que non teñen nin fundamento ni sentido, o sea, non. Xa, as declaracións que salen por aí, as informacións é que hai cabreo. Yo non digo que non se cabreo, sabes como decimos en Muros? Estás incomodado, pois estará incomodados, que es que che diga, pero non é culpa miña. Eu estou a disposición de todas as asociacións muralanas. Home, é unha festa das así un poquinho máis, bueno, unha festa importante, claro. Sí. Unha festa importante que atrae moita xente. Totalmente. E, bueno, e que nada máis nas carrilanas hai que traballar, non se fai nun día, non se fan nun día as carrilanas, non? Hai que traballar aí. Mira, a parte das carrilanas, a ver, eu creo que hai, non coñezo eu polo miúdo, pero creo que hai dúas partes. Unha que é a baixada das carrilanas do Gran Prix, que digo a verdade, sin o apoio do Concello creo que é imposible, porque fai falta cortar a carretera, poñer defensas, bueno, a protección civil, tal, fai falta a colaboración municipal. E apoio, e permisos, todo eso. Pero aparte deso, a festa das carrilanas foi crecendo e agora foi un festival maravilloso, musical maravilloso. Entonces, que vamos a perder eso porque hai tres rapaces incomodados? Non creo que se sea así. Eu espero que non. Xa, ainda queda tempo para enfriar, non? Non, pero non hai nada que enfriar, porque, a ver, o Concello está onde está. Vale. E non teñe máis que chegar, pedir, como todo o mundo, cumplir a normativa, como fixeron sempre, e non é máis. Cal é outro? Non me xo máis. Entón, destacamos tres festas.
o Muros Midromar, Castelo Rock e o Gran Prix de Carrilanas. Algúnha festa máis así super importante? A ver, a festa que fai o Concello de Muros, que é de San Pedro, é a festa parroquial. E logo as festas das parroquias, que non son menos importantes, son menos, atraen menos xente, porque son máis pequenas, pero bueno, sí son importantes todas, porque o que hai que poñer aquí de manifesto é que esas festas parroquiales son festas que se fan co apoio da xente da parroquia, o cal son importantísimas, porque a xente ilusionase, a xente fai a festa. Son as patronales de toda a vida. Sí, son as súas festas. E logo está a festa do Carmen, que é un referente en Muros desde fai moitísimos anos, e ahora mismo está a organizar un grupo de rapaces, e é un traballo tamén moi grande, porque a Festa do Carmen é unha festa grande tamén en Muros, que tamén é en xullo. Demos un repaso polas parroquias. Que necesita ou que proxectos están facendo de mantemento de instalacións, as deportivas, as de colexios? Como están as parroquias? Como están os lugares e onde está o Concello traballando? Bueno, pois as parroquias están bastante abandonadas, porque vimos de 8 anos de un abandono importante dese mantemento das parroquias. Entonces agora a necesidade para poñelas medianamente ben, pois é máis grande que facer un mantemento. Son obras máis importantes. Por iso volvo a repetir que é importante a axuda da Xunta de Galicia, moi importante. Temos en Esteiro, por exemplo, o pabellón de Esteiro, que saleu 2 ou 3 veces na prensa, porque ten deficiencias importantes e hai que botarlle unha man, sin ninguna dúbida. E claro, nós desde o Concello, cos medios que temos, podemos facer unha obra de mantemento e ao mellor algo máis, pero creo que había que facer unha inversión máis importante, E logo, sobre todo, a parte das instalacións deportivas, o saneamento, volvo a repetir, o saneamento nas parroquias é fundamental. Ten un porcentaxe de falta de saneamento de vivendas de veciños? Non che un tanto por cen, pero hai unha parte importante, porque sí, porque a población está bastante dispersa, e entonces falta. No rural falta moito? Falta. O sea, non falta todo, pero falta moito. E as carreteiras, as pistas, todo eso está cubrindo ben a Diputación para os núcleos? As pistas da Diputación, as nosas, están ben, non están. Outro día a alcaldesa Meiseu e a diputada de carreteras, que é a alcaldesa Vimianzo, fomos facer unha visita á carretera precisamente por onde baixan as Carrilanas, que é a que une Muros con Pasareiras, e esa carretera, necesita primeiro ampliala, e segundo, en algúns sitios, manter un pouco mellor o firme. Hai un trozo que está ben con respecto firme falamos, pero con respecto a ancho eu creo que había que ampliar. Entón falamos dun proxecto grande, que estamos aí entre todos, ca Diputación, a ver se conseguimos esa inversión, que sería moi importante, e creo que é unha das cousas que a Diputación nos ten un pouco aí pendiente. Bueno, quédanos un apartado. Facemos un pouquiño, empezamos a ir mal de tempo. Apartado de servicios sociais. Centro de saúde, centro de día, como está, que proxectos teñen? Esa parte, igual que obras, que servicios está prestando o Concello? Dixencho ao principio. Cales demanda? Que obras, servicios sociais e tal, que o levan os compañeros do BNG. Entonces, eu podo falar... Sí, pero como están un pouco por encima. Claro. Claro, para ter datos e que che falen polo miúdo, hai que falar con eles, que son os que levan esas áreas. Virán por aquí e falarán deles. Eso espero. Que os convides e que vengan a falar. Virán por aquí. Pero que se necesita? Están ben o centro de saúde? Sí, a ver, o centro de saúde, se falas do edificio, non creo que non ten problema. As instalacións ben? As instalacións ben. Médicos? O servicio, hai falta de médicos, faltaba un pediatra fai moito tempo, e, bueno,
non depende do Concello de Muros, xa sei, pero bueno, temos ese tipo de deficiencias aí, e unha deficiencia que eu creo que acusamos moito, e iso que sí temos un radiólogo, pero témolo hasta as 3 da tarde, logo se hai calquer cousa temos que ir a Santiago, porque non hai un radiólogo, cousas que o mellor que non o sei, pero creo que podría solucionar o médico de garda se tuvera unha placa ou tuvera algo así, e non estamos. Que orzamentos ten o Concello para este ano 24, doña Caridad? Pois este ano sí imos facer o orzamento, que, como sabes, en Muros era un dos concellos onde algunha das alcaldesas decía que non facía falta orzamentos para o Concello. E de feito pasou 4 anos sin facer orzamentos e sin facer nada tamén. E a do Partido Popular fixo máis de lo mismo, pese a que aprobou o orzamento no 2021, estaban co noso orzamento de cando marcháramos nós, do ano 2015, e fixemos entre o PP e nós o orzamento do 2021, co cal quedaron cansadísimos e o próximo xa non fixeron. Eu levo Facenda e somos, tanto BNG como nós, como SOE, somos moi partidarios de ter un orzamento. Eu creo que temos que ter... Están traballando nelo? Claro, e esperamos leválo moi próximamente ao pleno para poder aprobalo, debatilo e aprobalo. Ten unha cantidad, máis ou menos? Pois a cantidad non xa digo, pero mellor rondamos os 8 ou 9 millóns. 8 ou 9 millóns. Temos que ir acabando. Que lle gustaría decir a vostede, doña Caridad, do que dixo, remarcalo, ou do que eu non lle preguntei neste paso por esta edición de Falemos? Pois mira, gustaríame volver a repetir que necesitamos que nos vote unha man a Xunta de Galicia, porque é moi triste que levamos moitos anos sin inversións importantes no noso Concello. Temos o edificio Cine París pendiente, está feito a parte de fora, o esqueleto, vamos a chamar así, e Muros necesita un bo auditorio para poder disfrutar da gran oferta cultural que existe na provincia da Coruña. Porque eu, como sabes, fui diputada de Cultura e coñezo a oferta cultural da Diputación. E é unha pena que os veciños, veciñas, os rapaces de Muros non sexan capaces de acceder a esa cultura que temos tan importante. Por falta de instalacións. Por falta de instalacións. O cal non poden vir as exposicións, non poden. Efectivamente, non cumplimos. Entonces, para traer unha determinada obra, un determinado ballet, calquer cousa, tens que cumplir un mínimo e non o cumplimos. Entonces, é moi triste que non podamos ver esas cousas aquí, ali no noso Concello. E, bueno, volvo a repetir que necesitamos un apoio importante, económico, da Xunta de Galicia. E esperamos que en estes 3 anos que quedan de legislatura que o consigamos. E non vai a ser porque nós non intentemos, porque a min non me cabe dúbida de que o goberno do Partido Popular non tuvo esa axuda porque na solicitou, porque senón cal é o motivo de que na tuveran sendo primos hermanos. Nós, desde logo, imos e estamos traballando para conseguir investimentos no noso Concello. Pois que se cumpla, e se non veña por aquí, denunciao de novo. Te invítanos que nos vimos por aquí. Home, claro, nos estamos para eso, nos concellos donde temos cobertura e audiencia. Foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Igualmente. Me alegro de encontrarnos outra vez. Hasta unha vindeira ocasión. Moitas gracias e moi boa noite. Gracias a vos. Isto foi todo o que nos deu de si esta edición de Falemos, con Caridad González, primeiro tenente alcalde, portavoz do Partido Socialista no Concello de Muros, tamén con Marga Caldas, portavoz do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Pollo, e con Luís López, o presidente da Deputación de Pontevedra. A semana que ven, máis e mellor se é posible. Moitas gracias por estar aí, moi boa noite, saúdos. Programa ofrecido por
Queremos ser a tu empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, crupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si quedes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es.